Moi bons días a todas e a todos. Moitas grazas por acompañarnos hoxe aquí neste foro Mulleres de Primeira, un espazo organizado por el Correo Gallego para poñer en valor e visibilizar o talento feminino, o talento de mulleres como as que me acompañan hoxe aquí, mulleres que lideran, que transforman e que inspiran en Galicia. Este é un espazo patrocinado por Vegalsa Eroski, a quen queremos agradecer o seu compromiso coa igualdade, e que está hoxe moi ben representado por Gabriela González. Gabriela, moitas gracias. Xunto a Gabriela temos a miña dereita a Eva López Barrio, é científica e impulsora de varios proxectos de transferencia do coñecemento con mirada de xénero, como o proxecto Woman Emprende da USC ou Innovatia 8.3 do Instituto de la Mujer. O seu carón está Lucía Casal, Lucía é gandeira e influencer, unha muller que dignifica o traballo no rural a través das redes sociais. Lucía ten máis de 24.000 seguidores en Instagram, creo que outros tantos en TikTok, sí. Moi cerca. Cerca. Temos a Rosa Cedrón. Rosa, moitas gracias por estar aquí. Rosa é música, intérprete, compositora, violonchelista, unha persoa de sobra coñecida dentro do panorama musical galego. Permitideme, antes de iniciar a charla, dirixirme a Gabriela como directora de comunicación e responsabilidade social corporativa de Vegalsa Eroski, para preguntarlle por que Vegalsa, por que é importante para Vegalsa apoiar foros como este, nos que poñen o foco no liderado feminino, non? Pues creo que se ve una representación da mesa porque necesitamos referentes en todos os ámbitos. Nos ao final son o supermercado do barrio, por lo tanto estamos coa vida do barrio, non? Que é importante para a sociedade? Bueno, pois que precisamente haxa referentes nas que as futuras xeracións pois podan ver que poden estar en calquer campo, que sempre hai sitio para as mulleres. Entón, por a nosa parte, felicitaros e dicirvos que sempre vamos a apoiar este tipo de foros e que ademais é un lujo e un honor pois ter unhas compañeiras como estas de mesa e como as que vengan a seguinte mesa. E que papel xoga a igualdade na estrategia de responsabilidade social corporativa de Vegalsa Eroski? Bueno, pois a verdade é que para nós é moi importante, aún queda moito camino por andar. Somos 8.000 persoas, das que o 80% son mulleres, pero sobre todo postos de responsabilidade como xefas de prensa. Por lo tanto, hai que romper ese teito de cristal, e o teito de cristal só se pode romper, cas nenas, futuras nenas que estudien e que podan acceder tamén a postos de responsabilidade. Por supuesto tamén, pois un pouco que va a facer Lucía hoxe, non? Nos traballamos con máis de 1.000 proveedores locales, máis do 40% dos produtos que vendemos no supermercado son locais, que por na palestra e darle visibilidade ao rural, non? Que falábamos antes da importancia da muller, porque sempre estivo, sí, pero non se veía, non? Entón, o que faz ti é super importante, porque o rural está desaparecendo e para nós é importantísimo, porque ao final os produtos saen do campo, non? Entón, pois esa labor é importantísimo, darle visibilidade, que as nenas sepan que tamén é unha saída super digna, é unha saída que para nós é moi importante, porque se non existe rural, non existe produto para comer, non? No, desde logo. Estas accións vedes que teñan impacto na cultura empresarial xogas serios? Sí, bueno, de feito, a noticia máis leída do ano pasado, aseguro que todos os días temos notas de prensa, foi unha noticia da ISP Pataca Galega que firmamos ademais con Gloria, que é a persoa que traballa con nós como proveedora de pataca na zona de Ordes-Since de Mais, é unha muller, e esa foi a noticia máis loída, así que sí que teñen moita cabida, teñen moito apoio, e penso que cada vez hai máis sensibilidade, pero é verdade que quedan moitísimo, e falarán tamén pois ámbitos como STEM e demais. Entón nós temos que apoiar pois que tamén hai a visibilidade aí, para que tamén pois sea diverso, non? Onte falábamos que no comité de dirección de Vegalsa solo somos 2 mulleres, pero que eso crea moita diversidade, porque, por exemplo, os comités terminan ás 8, 9, pois ás 7:30, pois eu quero ir a casa con a miña filla. Por lo tanto, é outra mirada
E eso sempre enriquece, non? A diversidade enriquece as mulleres en todos os postos e en todos os ámbitos e niveis enriquece. Comentabas antes, ti ocupas un posto chave na empresa, estás pues, un departamento clave como a responsabilidade social corporativa, pero decías que persiste ese teito de cristal, a verdad que percibe que cada vez é máis sincero, igual para as mulleres, chegar a ascender a carreira profesional. Percibo que sí, pero é máis sincero porque tamén temos máis conciencia, non? Penso que temos conciencia da corresponsabilidade, de que nós non temos que ter toda a carga dos cuidados, dos fillos, das cosas da casa, entón, cando somos capaces de equilibrar todo eso, pois ao final podemos acceder ao outro, porque a todo non se pode acceder. Cada vez penso que hai un diálogo máis aberto en cuanto a que non necesitamos ser supermulleres, e podemos mostrar vulnerabilidade, mostrar vulnerabilidade, non? Penso que movimentos como Malas Nais ou outros moitos axudan a que mostrar esa realidade non nos deixe en un lugar que non é a realidade, non? Entonces penso que todo iso é esfuerzos, evidentemente, en apoio aos estudios, en poder facer carreras, e darlle visibilidade, pois, como Lucía tamén, o sector primario e as mulleres nese sector, pois todo iso axuda a que ao final, en todos os postos e todos os niveis, pois, as mulleres. Eu penso que hai un cambio generacional importante en moitas empresas, nós, por exemplo, somos unha empresa que ten 70 anos, e agora está a levarse ese cambio xeracional nos comités de dirección, e evidentemente hai mulleres que se poden presentar a esos postos, que por suposto que hai mulleres moi preparadas. Pois por citada, Lucía, continúo contigo. Ti estás a triunfar nun sector masculinizado tradicionalmente, non? Quería preguntarche que significa para ti ser muller galega e gandeira hoxe en día. Bueno, pois un orgullo, se pode dicir un orgullo, porque como ben decía antes Gabriela, que as mulleres sempre estiveron no rural, pero facían un papel principal, pero tiñanas como un papel secundario, non? Entonces, bueno, eu sempre fui a rapaza onde dixeron non te quedes aí, eu decidín quedarme aí. Estudei unha carreira, fai outra cousa, miña nai ten unha tenda de roupa, dedícate á tienda que é máis de mulleres, e eu decidín quedarme no rural. Entonces, bueno, pois é un sector moi masculino, ainda así decidín quedarme, entonces hoxe en día estou orgullosa de estar rompendo un pouco con todos esos estereotipos de por ser muller, por ser nova e ademais que nos rurales sí que hai futuro. Recoñezo que estes días quedei hipnotizada coas túas publicacións, que a verdade son maravillosas, e que xeran miles de interaccións. Eu quería preguntarche que retorno recibes ou que feedback dos teus seguidores. Bueno, a verdade é que nunca pensei chegar a estar neste punto e cada día sorpréndeme máis un pouco os meus seguidores, porque, bueno, hai xente de todo rango de edades, pero sobre todo xente nova. A mí o que máis me orgullece é xente nova que me pregunta como fixeches para estar aí, ou meus avós teñen 4 vacas, eu poderei facer algo? Eu, sí, claro, o sea, podes facer algo. Podemos estudar, o sea, eu estudei, non... por estar no rural tamén fai falta estudar, os estudos son moi importantes. Entonces, bueno, pois recibo un pouco eso de xente que lle daba medo tamén, sobre todo mulleres, quedarse aquí e que tamén ven un punto de apoio. E, bueno, para min eso é algo moi, o sea, que me fai sentir moi orgullosa, axudar aos máis pequenos e a xente que non sabe como iniciarse nesto, porque sempre lle dixeron o mesmo, non te quedes aquí, estuda outra cousa, dedícate a outra cousa. E, bueno, por outra parte, tamén cambiar moitas ideas. Eu non só estou en Galicia, sino tamén teño moitos seguidores de España, e sírveche moito pois para ver como é pois, o tema da muller noutras comunidades autónomas, esas cousas, o sea, que xera unha comunidade pequena, pero a vez chea de moitas cousas. Lía onte unha entrevista e quería que ti, pois non sei se romper ese tópico, a unha gandeira de Lugo que decía: eu só collín vacacións o día que casei. Non sei se... Como xestionas ti a túa rutina diaria? Si depende un pouco do que teñas que facer, si tes tempo libre, como xestionas? Bueno, eu vin esa noticia, a veces dan así ganas de falar, pero dixen, vou me manter no marxen, non? Pero eu sempre digo, tanto ganadería como sector, como calquera outro sector, ti si tes un negocio que non che dá
para cumplir as túas, o sea, para pagar unhas vacacións, entonces é que non estás vivindo. O sea, ao final, resumo, pois, por exemplo, miña nai, se a tienda non lle dá para cerrar unha semana ao ano e poder, xa non só digo pagarse unhas vacacións nas Canarias, non, estar na súa casa tranquila e atender a súa familia, pois ao mellor ese negocio que non vai ben. Pois eu creo que cas vacas, ao mellor, o sea, no rural, xa non só cas vacas, agricultura con todo, creo que temos que, ao final é unha empresa, seguir esa base. Eu, pois ao mellor sí que necesito pagarlle a outra persona, pero tamén, se non dou feito todo un ano para pagar, ainda que sexan 3-4 días a unha persona, pois ao mellor é un problema de economía, non, é un problema de como leves ti a organización do traballo. Tamén debo dicir que hoxe en día nas granxas estáse modernizando moito, estáse mirando moito o tema de horarios, tema de vacacións, bueno, os convenios de contrato. Eu conozco moitas granxas que libran os seus días, o sea, un fin de semana un fin de semana outro, incluso polo medio da semana. Eu creo que a organización é moi importante, pero xa falando en todos os traballos. Pero, bueno, levo o meu, esa noticia sí que me impactou moito porque dixen, jolín, creo que fai falta unha organización. Pero, bueno, a veces, claro, non queremos meter un empleado, pensamos que damos feito nós, pero, bueno, non se pode dicir que os gandeiros non temos vacacións porque claramente tamén temos dereito a disfrutar e ter vacacións. E que crees que debería, antes decías que pues, que está a cambiar a imaxe, que a xente nova ten, e ti contribúes un pouco a iso, non? Pero que se podería facer para que a xente nova e especialmente as mulleres se decidan a emprender un negocio como o teu, non? O sea, un negocio no rural. Pois eu debo de decir que, bueno, durante estes anos que levo, teño 22 anos, non son moitos, pero desde que empecé a adentrarme un pouco máis no tema, podo decir que estou contenta, porque cada vez son máis mulleres as que se deciden, o sea, sí que dimos un pequeno cambio, a mellor non un xiro de 360 grados, pero sí que un xiro a mellor do 30%. Hoxe en día hai máis mulleres que se queren dedicar a isto porque hai apoios, o sea, apoios non económicos, sino que ven xente referentes. Eu se vexo a miña compañera, eu voulle preguntar á miña compañera se ela o fixo, eu por que non, e ademais nos centros que temos para estudar. Eu, cando entrei, éramos o mesmo porcentaje de homes que de mulleres. Claro, ti se vas a un ciclo ou a unha carreira onde solo eres ti, bueno, pois como que te desanima un pouco, eu entendo. Pero hoxe en día, pois vexo que estamos dando ese cambio e que eu, cando estudei, había xente que quería ir para veterinaria para animales pequenos. Cas e gatos. Hoxe en día eu sei de dúas rapazas que son unha é de Vigo e outra é de Redondela, creo, bueno, pero de pueblo, está traballando nunha granxa de vacas. O sea, que eso fomentou un pouco relacionarte ou ver que outras persoas podían, pois, que as mulleres hoxe en día que cada vez que sexa un impulso máis grande. Quedanos moito camiño, hai moitos micromachismos, claro. Hai xente que dice desde fora, non é para tanto, bueno, que estamos todos os días vémolos, en redes sociales tamén. Entonces, bueno, pero eu sempre dixen, eu non me vou poñer a discutir, senón que eu vou demostrar que o fago é a mellor maneira de calar as bocas. Pois desde outro ámbito totalmente, bueno, igual tampouco tan diferente, seguro que se toca en moitos, seguro que se toca en moitos puntos. Eva, decía antes que é impulsora do proxecto Woman Emprende, tamén do Innovatia 8.3, son dous proxectos que pretenden fomentar a transferencia de coñecemento da universidade, non, ao eido empresarial de mulleres. Hoxe tamén coincidiu que se presentaba aquí a nova xunta de goberno da Asociación de Mulleres Investigadoras e Tecnólogas, non? A MIT, Galicia. Creo que nos acompañan por aquí algunha membro da xunta directiva. Quería que me contara un pouco en que consisten estes programas e que é o que pretendedes nesta reunión así, nesta sororidade entre mulleres do eido STEM. Bueno, moitas gracias. O primeiro de todo, Correo Galego, por ter convocado esta segunda edición xa de faladoiros que parecen necesarios e visibilizan, como decían as compañeiras, moi agradecida de formar parte con estas referentes, con estas mulleres de primeira e as que están no público. Bueno, eu traballo na Universidade de Santiago de Compostela. Que se fai nas universidades? Esa tamén é unha pregunta ahora que rematou a Pau, non? Están as familias pensando, moitas delas, que van a estudiar as súas fillas e fillos. Pois hai que coñecer de forma integral a universidade, que é a universidade docente, é dicir, coñecer as facultades que nos rodean. Aquí estamos cerca dos campus, pero a universidade tamén é investigadora e a universidade tamén é transferencia, que é un pouco que me habéis preguntando.
Claro, a docencia pois, é a primeira misión da universidade, pero a universidade é educación superior e ten vasos comunicantes ca investigación, non pode ser de outra maneira. É dicir, estamos falando dunha materia prima que é o coñecemento, que é o que traballamos. Entonces, pois, ten que ir á docencia, ten que xerarse na investigación e, por outro lado, é misión das universidades tamén poñer ao servicio da sociedade o que dentro da casa do saber ocorre. Non, ese coñecemento non pode quedar pois en artigos, tesis, congresos científicos, aulas, grupos, senón que hai que poñelo ao servicio da sociedade e por iso falamos da transferencia. Terceira misión, ou non sei que misión é, pero non é outra cousa que xa que a cidadanía inviste na universidade, nas públicas, pois é a nosa labor de volver. A parte que non teria sentido que houbera un avance, bueno, en calquer área do coñecemento, en procedimento, imagínate un fármaco, bueno, calquer área do coñecemento é que quedara, senón que non fixera mellor a vida das persoas. E iso é o que traballamos, concretamente, o traballo na oficina de transferencia. Por que o emprendemento femenino, por que esta mirada de perspectiva de xénero neste camiño que vos estou contando? E aparte que unha forma de facer transferencia que a veces non é moi coñecida é a creación de empresas basadas no coñecemento. É dicir, que con esa materia prima, tanto da aula como dos grupos de investigación, se pode crear empresas. E se crean. E Santiago é unha universidade pioneira, hai que saber iniciativas, moitas delas lideradas por mulleres. E de feito, por exemplo, o clúster bioga de biotecnoloxía, pois está aí Carmen Pampín, Tatiana, bueno, moitas mulleres que coñecedes e que traballan con eso que estamos falando. Por que a perspectiva de xénero en estes aspectos dos que estamos falando? Porque normalmente se sigue un patrón masculino. A universidade non é un lugar allado da sociedade, ocorre o mesmo que ocorre en outros eidos, do que estaba falando das compañeiras. Entonces, cando se xera o coñecemento, se xera con sesgos de xénero? Esa é a pregunta. Bueno, pois sí, ainda que as cousas mudaron moito, bueno, pois incluso salían artigos titulares como incorporar a perspectiva de xénero nas matemáticas parecía unha estupidez, que o algoritmo ten sesgos de xénero. Pois sí, todo aquilo que facemos as persoas ou que usamos as persoas están tocadas por o xénero. Ese parte sempre dese patrón masculino. De feito, hai moitas publicacións. Eu, por exemplo, leí estes días un libro da doutora Carmen Valls, da Universidade de Barcelona, que é de medicina, e falaba desa docencia en medicina, que, bueno, é unha área do coñecemento importante, non? É onde é moi demandada, con alto valor para, bueno, moita nota de corte, volvendo da PAU. Pois en medicina, nunha carreira tan longa e con tanto contido, pois enfermidades que se achacan ás mulleres, como a dor ten nome de muller, pois non se estudan endometriose, menstruación, menopausia, son temas que ao mellor se tocan nunha carreira como a medicina, ela calculaba 1 hora e media en toda a carreira, e no exame MIR, nunca na historia do MIR de España que houve ninguna pregunta relacionada con menopausia, menstruación, endometriose, que son aspectos que afectan a mitad da poboación, por non decir ao 100%, porque se non houbera menstruación, os compañeiros que están aquí tampouco terían nacido. Entonces, fartamos desa docencia que ten ese modelo masculino, que non é un asunto de buenos e malos, senón que é un modelo socialmente xerado, ese patrón masculino, e despois vai a transferencia, que xa é algo máis que complicado de por sí, e que se transfire, sobre todo naquelas áreas máis masculinizadas, porque a transferencia se asume moito as patentes, a tecnoloxía, ese modelo tecnolóxico onde ao mellor hai máis homes nas aulas ou na investigación. Pero claro, ten que facerse transferencia en todas as áreas do coñecemento, porque as ciencias humanas, as sociais, todas as áreas do coñecemento, e esa transferencia non pode copiar de modelo masculinizado. E tamén hai que dicir que a carreira científica, a carreira académica, neste momento tamén está moi apretada, moi presionada. Hablaba a nosa compañeira gandeira que se non pode escoller unha semana de vacacións, pois mal vas. Pois preguntémoslle a que hai persoas da comunidade científica que ao mellor están agardando ahora agosto porque dicen a ver se me encerro en agosto a publicar porque teño que publicar en tal revista porque senón non me podo acreditar. Porque isto vai así, todo ese modelo tan economicista desde o peor sentido da palabra,
exclúe as mulleres e exclúe tamén a moitos homens. Entón, é un modelo moi masculinizado. E entonces tamén hai que rachar ese concepto de transferencia. E por outro lado, o emprendemento. Pois ese emprendemento basado no coñecemento ven por ese fluxo, ese caudal, non? Ese río que vai levando todo isto e chega ao emprendemento. E o emprendemento, as famosas startups. E tivemos tendencia a copiar do modelo startupero, o modelo Silicon Valley, o modelo do garaxe, Elon Musk, non? E claro, a nosa comunidade científica universitaria, pois en Galicia temos bons exemplos para falar de emprendemento de calidade, de colaboración, de cooperación, de outro modelo que xa non é só de mulleres, sino que é bo para a ciudadanía. E a universidade tamén lle corresponde estar na punta da fecha para ir cambiando tamén estes modelos que moitas veces son moi agresivos, excluen e para as persoas e tamén, bueno, para esa... Despois nos queixamos de que ao mellor se quedan poucas empresas no entorno universitario, poucas startups, bueno, pois ao mellor hai que hacelo mirar, non? Ao mellor hai que cambiar un pouco tamén as mensaxes. E desde o feminismo penso que temos boa parte da solución. E tamén un concepto diferente de economía, non todo a costa de todo, sino unha definición de economía feminista que xa ven moitos anos dicíndose que a economía é o conxunto de procesos que sosteñen a vida. Como falaban as compañeiras, tanto desde Berosca como desde a Lavandería, soster a vida non como un fin, sino tamén como un medio, por suposto, coa viabilidade económica e financiera que tamén é necesario. Falabas deses palabras todos, non? Que vos traballades pues, con spin-offs, con patentes, e máis de... E me decías que se gaben do teito de cristal. Eu non sei se ti percibes que houve un cambio no modelo de muller emprendedora nos últimos anos, si nos lanzamos máis, si contamos con máis redes de apoio, quizáis como as que ti coordinas. Non sei, que máis se debería avanzar para que... A ver, as cousas mudaron moito para ben. Creouse o programa de emprendemento feminino da Universidade no ano 2006. Desto ainda se falaba pouco, pero bueno, xa aqueles planes de igualdade, a obrigatoriedade, aquelas diagnósticas, cantas somos, cantas na universidade, cantas mulleres hai na aula, cantas mulleres hai científicas, cantas reitoras, nunha universidade de 530 anos, creo que eso ahora pode que mude. Bueno, claro, cambiaron as cousas, mudaron moito por as referentes. Mira, esta rapaza de 22 anos xa ven pegando fuerte, non? Por decir as máis consolidadas. Agradecerlle a moitas mulleres tamén da anterior xeración que foron loitadoras, conquistadoras, que iso tampouco hai que esquecelo. E sí que hoxe en día hai moitas mulleres que se poñen ao frente de empresas basadas no coñecemento. Esta universidade non é unha politécnica, non destas universidades tecnoloxizadas como pode ser outras. É unha universidade de 530 anos, forte en ciencias da vida, da saúde, das humanidades, das ciencias sociais. En todos esos eidos se poden crear empresas e é importante ter referentes. E xa vai habendo referentes para que as máis novas vexan que co que aprenden na universidade poden crear unha empresa e que ten que ser unha empresa viable en todos os aspectos da palabra. Pero ainda así, o modelo startup sigue reproducindo un modelo moi masculino e basta mirar a nivel mundial, a nivel global. E o éxito moitas veces se mide porque tú crees unha empresa unicornio, que é unha empresa que se capitaliza en 1.000 millones de dólares nun ano. Ese modelo Silicon Valley, que tamén hai cousas boas aquí, tampouco vamos ahora aquí estereotipar ni moito menos, pero claro, eso nos anoxa a moitas mulleres e a comunidade científica tamén, que non se ve. Porque esta carreira científica é unha carreira tamén de fondo, longa, moitas veces mal pagada, tamén que decirlo, con pouco financiamento, e eso non te ve reflexado neso de un unicornio que te salga un arcoíris da cabeza. Hai un movimento de empresas cebra ahora que están reclamando desde a academia un movimento máis tranquilo, que o que fai é que non é xa cosa de que haxa máis mulleres, sino que haxa outro modelo, romper un pouco tamén ese modelo que viña perdurando. A posibilidade de que próximamente haxa unha rectora a fronte da Universidade de Santiago, hai 4 candidatas. Ti crees que iso sería importante para visibilizar o... Pois claro que sí.
o talento feminino dentro da universidade. Hai 4 mulleres que parece que se postularon, candidatas, falábamoslo antes, que ainda en novembro é cando presenten e calquera cousa pode pasar, pero eu penso que sei que en 530 anos pois xa pode. Aparte que na Universidade de Santiago hai grandes mulleres, como non pode ser de outra maneira, que poden perfectamente asumir ese cargo. E, bueno, é bon tamén para as máis pequenas, tamén para a sociedade, para a cidadanía en xeral. E, bueno, pois, despois que queden bons equipos ao redor delas, multidisciplinares, intersectoriales, porque moitos factores influyen e as cousas tamén, se parten da diversidade, tamén poden ser boas e dirixir a parte da institución tamén é importante. Sería un bo paso, non? Rosa, desde o eido da música, ti comenzaches a túa carreira en Luarna Lubre antes de emprender en solitario. Eu quería preguntar como foi abrirse camiño, non? Neste eido como da música tan competitivo e como muller galega e que fai música en galego. Ben, eu empecé na música moito antes de empezar con Luarna Lubre, é dicir, pasa que dunha forma moitísimo máis anónima. Eu dende os 8 aniños pois empecé a estudiar no conservatorio, empecé a estudiar violonchelo, é dicir, xa vivín ese esforzo primeiro, non, por cumplir un soño e estar na casa estudiando mentras o resto estaban xogando e todo isto. Entón, isto conto porque sí que eso marcou en min esa impronta de que hai que traballar, sí, porque é moi doado dicir, todo cai do ceo, non, hai que traballar moitísimo, moi duro, ninguén regala nada, nin a homes nin a mulleres. Entón, bueno, pues eu empecé na música clásica, sí que entón aparece na miña vida ese factor sorte que me acompaña ao longo da toda a miña carreira, non sei aínda por qué, e entro en Luarna Lubre. E aquí é onde sigo repetindo un patrón na miña vida, que é traballar sempre rodeada de homes. É dicir, estaba rodeada de homes cando entrei na Orquesta de Cámara da Coruña, cando entrei despois na banda, é dicir, na banda municipal de música, por exemplo, éramos dúas rapazas, dúas violonchelistas, e o resto eran todo homes. Entón, xa dende moi noviña veño traballando esa parte, non, de ir vivindo nun mundo de homes e traballando nun mundo de homes. Sí que é verdade que teño que decir que tiven sempre a grande fortuna de que sempre me trataron moi ben e cuidaron moito de min con moito respeto. Na música, sí é verdade que cando empecé a estudiar eran máis os homes no eido da docencia musical, pero tamén había unha gran... No mundo da música sí que estivo bastante equilibrado, non? Este balance entre o masculino e o femenino. Pero sí é verdade que despois, a hora de sair da docencia, digamos, a ir ao mundo real, ao mundo máis comercial da música, sí que había unha gran descompensación, non, en canto a homes e mulleres. Entón, eso xa vivín dende moi noviña. Cando entrei en Luarna Lubre, tamén dime conta de que pasaba unha cousa. Naquela época, un pouquiño antes, xa viña pasando, digamos que os grupos de música estaban feitos por homes e cantaban as mulleres. Era moi curioso, non? Porque sí que é verdade que vimos dunha tradición, non? As mulleres somos as que cantamos, cas faenas, tamén os homes tamén están cantos a rieiro e todo isto, pero bueno, foi curioso porque foi nesa época que moitas mulleres, despois de pasar uns cantos anos en proxectos de homes, decidimos emprender os nosos proxectos personais, non? É dicir, foi como unha especie de estampida. Xa fora pioneira, por exemplo, Uxía, depois tamén marchei eu de Luarna Lubre, Guadi Galego, como que empezou esa chispiña de valentía que é a que fai falta, non? Para sair do coñecido e intentar facer o mismo que estaban facendo eles cos seus proxectos, non? Emprender os nosos proxectos
persoais. Entón, sí que tiven a fortuna de vivir esa época e polo menos no meu caso, sí que ao principio é un pouquiño duro, non? Porque é verdade que a xente te asocia a un proxecto determinado. É curioso, non? Porque non tes todo o bo que significa o estar nun proxecto, non? Pero, sin embargo, de cara a fora, é como esa parte que todavía temos de loitas mulleres, de que a estética, ai, a cara bonita, eso tamén é algo que no mundo da música un pouco, ás veces pesa, non? Non sei como expresalo, pero realmente notas que ás veces importa menos o que faz, importa máis como luces. Todavía se sigue, e de feito todavía seguimos, e peligrosamente, porque estamos volvendo a caer neses estereotipos de... e eso parece bastante peligroso. Como ves o papel das mulleres agora mesmo? Porque sí que é certo que foron xurdindo nos últimos anos grupos de mulleres moi empoderadas, non? De Tanxugueiras, fillas de Casandra. Non sei se notas unha diferenza con respecto a esa época da que ti me estás falando. Sí, en número, en masa e en calidade. Gracias a Dios cada vez hai máis acceso a... Para eso as redes foron boísimas, para outras cousas non, pero para este tipo de cousas son maravillosas, non? E tamén promoven o que máis mulleres teñan acceso a non só a formarse aquí, sino tamén a saber que o que está acontecendo fora dunha forma máis palpable, máis directa, e entón últimamente o digo, os últimos anos son de efervescencia total, mulleres poderosísimas. Non somos as resilientes, non? Somos as que empezamos a abrir camiños e chupamos todo malo, digamos, aparte do bo, pero tamén hai moito carreado de todos estes anos, pero elas veñen poderosísimas, non? Porque se lles ve que veñen con outro concepto. Aquí en Galicia eu non vexo tanto esa esclavitude pola imaxe, ou polo máis guapa, máis fea. Aquí un pouco que se sigue pensando que hai que subir a dar o callo, e realmente a música é para eso, senón o resto non é outra cousa, non ten que ver. Pero sí, hai agora mesmo hai mulleres que veñen pisando moi forte con propostas increíbles. Si xa nos no noso día sacamos un pouco, eu personalmente, non? Salí un pouquiño fora do que era o máis tradicional, o máis a ver, eu sempre fui unha especie de ovella negra, non? O sea, salín da música clásica, decían, ai, que marchas cos gaiteiros, dixen, pois eu marcho. Despois, salindo folk, pasei de ser esta que viene aquí. É dicir, eu tamén librei as miñas pequenas batallas, non? E despois, ao marchar do folk, pois tamén un pouco non sabes onde caer, non? E van pasando cousas, e bueno, e é a loita. Esas mulleres poderosas estou segura de que teñen moito que ver con figuras como a ti. Falabas antes de Uxía, a Pedreira, moitas mulleres Senlle, Pedreira, Guadi Galego, increíble. Ti, se puideras dirixirte a Rosa do pasado desde hoxe, que lle dirías? Ainda non ten... cuidado, pois non o sei, porque a verdade... Aprendiches, quero decir, estes anos. Aprendí moitísimo. Sí que é verdade que ás veces, claro, pensas, dis que bueno, pois igual tería unha vida moito máis tranquila, máis asegurada, se houbera quedado no conservatorio, cando fixen ese primeiro salto acrobático. O que teríamos perdido o resto. E eu mesma, é dicir, eu perdín esa seguridade e esa tranquilidade, pero tamén gañei en vida, en experiencias, e ás veces merece a pena estar un poquinho máis apretada ou ter que... Aprendes moitísimo, é dicir, o feito de ter unha profesión na que non tes nada asegurado, na que hoxe tes e mañá Dios dirá, tes que confiar en que sí, en que sempre vai haber, pero tamén aprendes moitísimo, aprendes en todos os sentidos, e non o cambiaría.
sí que estaría máis tranquila, sí, seguramente, pero bueno, a vida tamén é eso, non? Sair do... Eu teño a convicción de que cando saes do seguro hai premio. Tarda máis ou menos, pero hai premio, e a valentía tamén ten premio. É dicir, eu tamén o que diría que o que nos queda ás mulleres é ser valentes, é confiar máis no que podemos facer, no que somos, non estar tan pendientes de teitos de cristal, nin de homes máis si. Depende de nós. En gran medida depende da forza que nos lle poñamos ao asunto e do que creamos en nós e de ser valente e de lanzarse á piscina e ir a por todas. Non sei, Gabriela, despois de escoitar a estas tres mulleres, sí, non sei, que reflexión podes facer así ti como patrocinado, bueno, como representante da empresa que patrocina este foro, non? Si se poden aprender moitas cousas e dar visibilidade, que reflexión farías? Bueno, yo creo que la mezcla, ¿no? La suma de todo lo que se ha hablado, que seamos nosotras mismas, que visibilicemos la importancia de tener siempre en cuenta mujeres y hombres, y es tan importante, por lo que decías, ¿no? Es que es tan sencillo como eso, o sea, se estudia y todos los cambios hormonales que tenemos, ¿no? Que hablábamos antes. ¿Pero quién los ha estudiado? ¿Quién ha investigado? ¿Solo hombres? Uf. Bueno, pues yo creo que estemos presentes, que participemos, que no nos callemos. Por parte de las empresas lo que tenemos que ser es un reflejo de la sociedad. Y tenéis que seguir apoyando foros. Llegará un día en que los foros no tengamos que hablar desde el punto de vista solo, estoy segura. Pero por ahora es muy importante seguir apoyando este tipo de iniciativas, tener mujeres referentes, visibilizarlas en todas nuestras comunicaciones y, bueno, y no cambiar, ¿no? Que creo que también es importantísimo, o sea, ser nosotras, ser valientes, contarlo igual que lo han sido las anteriores y que tan importante y tanto ha marcado para nosotras, ¿no? E como saliu varias veces o tema das redes, para ben e para mal, e aquí Lucía é a experta, ti, Lucía, como ves que influen as redes a hora de dignificar o traballo no rural? Porque é un exemplo así paradigmático, me parece sorprendente. E como empezaches? Como che deu por poñerte aí a contar o teu día a día na explotación coas vacas e co trator? Pois vou empezar contando como empecé. Porque, bueno, pois ven todo un pouco englobado. Eu, cando estudei no IES de Melide, un colexio público, eu era a rara das vacas. Claro. Vamos a explicar isto. Bueno, pois eu sufrí bullying no instituto por dedicarme ao que me dedicaba. Eu, cando creei a miña primeira conta de Instagram, o primeiro que fixo foi sacarme un selfie cunha vaca e subila. Todos quitaban pois unha foto no parque, pois eu quitaba o que tiña na casa cunha vaca. Claro, ao día seguinte chego ao instituto e dime, ai, mira, das vacas, é que cheira mal, é que non sei que, bueno, os típicos estereotipos que, por desgracia, siguen estando, inda que pensemos que non. Eu, claro, sempre tive sempre fui moi segura de mí mesma, inda que a veces non, pero outras veces sí. Eu chegaba a casa e dicía a meus pais, é que métense comigo, eu non entendo, porque é meu, o sea, non fixen nada. Meus pais, Lucía, pasa, eu xa, pasa así, unha vez, sí, dúas tamén. Claro, chega un punto que che baixa moito de moral. Entón eu estaba no camiño de, ou lles dou a razón e deixo de facer o que me gusta, ou sigo co que me gusta, porque eu sempre tiña na mente, é meu, o sea, non lle estou roubando nada a nadie, o que son as miñas vacas é o que me gusta, o sea, non teño por que parecerme a todos ao final, porque senón, bueno, pois se todos somos iguales, pois tampouco habría estas cousas, non? E bueno, para mí foi un camiño duro, porque claro, eu xa dixen que non quería estudiar, eu, entre que non me gustaba estudiar e que pillei esta mala época, dixen que non quería estudiar. Bueno, marchei para outro instituto, fixen un ciclo medio, e bueno, aí era a única rapaza na clase, pero sí que debo decir que tive unha gran acollida. Tanto no ciclo medio como no ciclo superior de forestais, claro. Eu sabía que me quería dedicar a isto, ganadería, dábame un pouco de medo, non me apoyaban ao 100%, e eu, bueno, pois poume pola rama de forestais a ver que pasa aquí, claro, a min aí faltábame algo, e dixen, vale, por aquí non. Entón, bueno, foi cando fun pa EFA Fonteboa, que eu aí sí que estive moi contenta, porque aí sí que vin que todos somos iguais.
nin homes nin mulleres, todos temos as mesmas oportunidades e, bueno, pois chegar ali e ver que todos éramos tratadas da mesma maneira, que aprendíamos todos por igual, que cando íbamos a unha visita de estudios, bueno, ver unha explotación ou facer calquera práctica, non había primeiro os homes que isto as mulleres fan de outra maneira, non, ali todos facíamos o mismo. É algo que para min eso se inclúyete moito na sociedade, o sea, aprendes educación, por así decir, e a respetar. Entón, para eso foi, bueno, pois, algo difícil, non? E despois, indo por encima, o das redes sociales, claro, que as miñas redes, pois, seguín, pois, un día sacaba unha foto cunha vaca, outro día, naceu un becerro super contenta, o sea, claro, eu seguía sendo eu, ao final é o que tiña todos os días. E no 2023 recibín o Premio Nacional do Injuve, por categoría de medio ambiente. Claro, aí foi un estallido, o sea, eu non sei que pasou, pero, bueno, eu estaba en Irlanda porque gracias a Efa Fonteboa, fun 2 meses de estancia en Irlanda, algo que te abre moito a mente. E, bueno, claro, chegas a unha explotación toda de homes, nun país onde idioma, eu inglés, agora parece que vou collendo, pero ao final costábame moito. A muller, claro, a muller era profesora, non traballaba ali, e dixen, bueno, pois vamos a afrontarnos a isto, se puidamos con todo aquí tamén, claro. Foi unha experiencia moi bonita. Estando ali, bueno, pois dixeronme se quería participar no premio, dixen, non, porque fijo que hai xente moito mellor que a min, eu ao final teño un proxecto moi pequeno, son vacas de carne, tiran máis as vacas de leite, bueno, pois presentei traballando de 4 da mañá a 6 da tarde, se necesitaba descansar en algún momento, pero presentei a candidatura. En setiembre, bueno, pois foi cando fun recibir o Premio Madrid. Que pasou? Que eu non sei de onde saliron tanta xente que si medios de comunicación, prensa, radios, eso foi un boom. Claro, eu había días, porque eu despois estaba traballando, porque mentras estudei tamén estive traballando en ternera gallega, algo que para min, bueno, claro, volvemos ao mismo, homes, o sea, nas granxas, homes. Só éramos 2 marcadoras. E, bueno, algo que me orgulleceu tamén moito poder formar parte desa familia. Pero, claro, eu había días que ao mellor viñame gravar pola mañá unha televisión, pola tarde outra, é que non sei que está pasando, o sea, non sei. E, bueno, pois non che queda máis que nadar, o sea, hai que tirar pa diante. Se che veñen as cousas, hai nas que aproveitar. Entón, fun creando esa pequena comunidade en Instagram. A xente vete, empeza a seguir, e, bueno, xa os mesmos seguidores che van pedindo cousas. E por que faz isto? E por que non o faz de outra maneira? Entonces, como ceba los becerros ou que alimentación das? Entón, eso, claro, ti teses que responder. Ao final, é xente que se está interesando, oye, pois, que guai que se interese, o que falábamos antes, xente nova que quere estudiar, e por que fuches a Irlanda? Ou cousas así. Entón, bueno, pois a xente pide, eu fun empezando a crear contenido como podía, o sea, do meu día a día, e foi como empecé a subir de seguidores. Bueno, no 2024, ganei outro premio, a verdade que, o sea, de Mujer Agro. Tamén non foi tanto boom, pero tamén foi un impulso moi grande. Eu a verdade que non contaba con esos premios, porque ao final, volvo a decir, teño un proxecto moi pequeno, pero, bueno, orgulléceme, sabes, saber que, bueno, que ainda que teño un proxecto pequeno, máis todo, que era un premio, se medio ambiente podía ser un home, ou de Mujer Agro tamén había homes, mas elixiron unha muller e que, bueno, que algo, ainda que sexa por moi pouco, estamos facendo ben. Conseguiches monetizar en algún momento algo? Creo que sí, non? Sí, pero non vivo de redes sociais. Eu sempre o dixen, a min gustame moito as redes sociais, gustame moito transmitir, o sea, divulgar, o que eu fago por redes sociais, pero no momento en que as redes teñan máis peso, o sea, que teña que dedicar máis tempo a redes, como eu traballo, eu deixo redes. Eso teño claro, o sea, hai, de momento, pois sí que consigo monetizar. Non teño unha cuantía todos os meses, porque eu hai veces que interésame máis pois expresarme e divulgar que non cobrar. O sea, eu fago isto porque me gusta, porque o disfruto, porque quero demostrar que a muller no rural sempre tivo un papel moi olvidado e que gracias a nosas aboas nós puidemos aprender todo isto, estamos hoxe aquí e non teño redes sociais para quitar unha cuantía económica ao final. Entonces, pero bueno, de momento moi ben, porque está crecendo moito a comunidade, cousa que me orgullece e non me quita tempo, porque ao final eu gravo os meus vídeos traballando. Entonces, eu poño a cámara a gravar e o que fago día a día, traballando e bailando.
Son a miña propia xefa, entonces eu estou na ganadería e dache moitísima libertad. O sea, ser gandeira ou agricultora dache moita libertad, porque eu, bueno, pois son as 11, va, se non acabo hasta as 12 non pasa nada, entonces podo darme o marxen ese, pois, de facer un tren destes tan famosos de TikTok, porque a veces tamén, outro día chamoume moito a atención, fíxeno porque me enfadou conmigo mesma. Vin un trend de TikTok donde decía: le voy a decir a mi novio cuántos likes para que me compre la Dyson. E dixen, vamos a ver, o sea, nesta sociedade, claro, a mí parece así unha cosa que dices, bueno, estás de broma, pero cando ves 100 publicacións igual, digo eu, vamos a ver, entón eu fixen a miña versión, dixen eu, de verdad, o sea, puxen esa mesma frase, dixen eu, de verdad te creías que lle iba a pedir ao meu mozo que me compra Dyson cando podo conseguilo eu sola? O sea, claro, tamén me parece que a veces, o sea, hai cousas que lle damos moito review, o sea, moito bombo, no, claro, moitas visualizacións, o sea, están en contra nós ao final. Porque eu cando vin eso, claro, vin a primeira publicación, bueno, vale, a segunda, a terceira, pero dixen eu necesito facer isto, o sea, claro, que a veces non teño ideas, pero outras sálenme de chispa, dixen eu, como que, o sea, as mulleres, pois non, pois si queremos a Dyson para alisarnos o pelo, pois traballamos e conseguimos a Dyson, non necesitamos unhos likes de que me compre o meu mozo. Entón, bueno, pois a veces tamén sirve para iso, pois para facer dos contrastes dos trends de TikTok, porque hai veces que ves cousas alucinantes. Moitas grazas ás 4 por compartir as vosas experiencias con tanta sinceridade e por toda a paixón que poñedes e talento nas vosas profesións, e coa perspectiva de xénero sempre presente. Moitas grazas. Sen dúbida sodes mulleres de primeira e Galicia necesita máis voces como as vosas. Nada, a continuación imos a facer unha pequena pausa café, e ás 11 retomamos este foro organizado por el Correo Gallego, xa coa segunda mesa de Mulleres de Primeira en Santiago. Moitas grazas.